O que queremos é tomar unha instantánea e ter esa lembranza, ese recordo fotográfico da eclipse. Saiban que é imprescindible utilizar na cámara un filtro solar para que as lentes non se danen. Non serve calquera filtro, ten que ser especificamente solar. Debemos buscalos en tendas especializadas en astronomía ou fotografía, e se xa non atopamos podemos intentar un apaño coa lámina das lentes que se venden para eclipse. Facer un circulillo do diámetro do voso obxectivo, pegarlle a unha das gafas, unha das ópticas da gafa, pegalas no recuadrillo e isto pois poñeríamolo cunhas gomas no obxectivo. Mellor usar trípode, sempre mirar a través da pantalla electrónica, enfoque manual se posible e disparo en remoto para evitar vibracións. Non debemos esquecer estar nós protexidos coas lentes, a excepción do momento do eclipse total. Ás 20:28 aproximadamente da tarde, que é o 100% de eclipse, aí sí que podedes facer a foto sin ningún tipo de filtro. Non tede cuidado sempre, pero ese é o momento 100% eclipse no que podedes coller ese anel de luz. Totalmente desaconsellado realizar fotos co móvil, pódense queimar as ópticas e danar os ollos. Vas a estar con un ollo medio mirando o sol, outro ollo medio mirando a través das gafas e total para sacar unha foto dunha lentelliña. O sea, non arrisquedes, poñede as gafas, disfrutade en vivo, que total vai haber 1000 Instagrams, 1000 YouTubes e xente especializada que compartirá seguramente ese eclipse.